tanto Estega como Asambleas Abertas como CIGA Ensino levamos un par de meses traballando en conxunto para precisamente, como vos decían as compañeiras, visibilizar a problemática que temos no ensino público. Durante estes meses vimos como o conselleiro o que está facendo non é sentarse a negociar, non é xuntarse con nós para intentar mellorar o ensino público, sino que o que está facendo precisamente son manobras desmovilizadoras, non? Contra as que temos que combater, tanto dende os sindicatos como dende as asambleas, porque a realidade é que nos últimos anos, a pesar desa asinatura dese acordo, o que vemos é un empeoramento das condicións laborais. O que vos vimos a decir aquí é que deste traballo conxunto que levamos, que ainda que presentamos hoxe, como vos decía, levamos xa un par de meses, polo menos, pois o que vos presentamos é a folga que vamos a levar a cabo o 28 de abril, cunha manifestación aquí en Compostela que partirá ás 12 dende a Alameda e donde, por suposto, está convocado todo o persoal do ensino público de todas as etapas do ensino público galego, non?